Benvidos, hoxe queremos convidar, especialmente os máis mozos, a que nos manden as frases máis características dos avós ou das avoas. Que din os avós cando están moi contentos por algo que acaban de ver ou de saber? Esas frases interesannos moito. Mándennolas ao enderezo que aparece na pantalla. Nós seleccionaremos a máis expresiva e daremoslle de premio un libro de fraseoloxía galega. Empezamos. Varela é un dos 20 apelidos galegos máis frecuentes e está repartido por toda Galicia. Os poucos concellos nos que non se rexistra son de Ourense. É un apelido algo misterioso, porque no século XII era nome e despois converteuse en apelido, e porque hoxe tamén é nome de lugar. Pero cal foi antes, o topónimo ou o antropónimo? Parece que foi antes o nome de persoa, porque é o único que se documenta no século XII, e porque hoxe o apelido está moi estendido. En cambio, o topónimo é tan escaso que só se chaman así 5 lugares. Se foi antes o nome de persoa, sería un derivado do latín varus, é dicir, trenco, persoa mal asentada de pés e mans. Ou sería un diminutivo de vara, co significado alto e delgado. Pero se a orixe for un nome de lugar, debería ser o diminutivo de vara. Xa figura un lugar con ese nome nun documento de Toxosoutos do século XII, e hoxe hai a vara en Ribeira de Piquín e en Xove. Levou este apelido o poeta Lorenzo Varela, a quen se lle dedicou o Día das Letras Galegas de 2005. Ben falado! Podémonos comunicar cos ordenadores en galego. A maior parte dos programas veñen configurados de serie en inglés. Pero nos de maior uso estás impoñendo a diversidade lingüística. E aínda que non todos os usuarios utilicen esta opción, é posible escoller a lingua co que o ordenador se vai comunicar connosco. O galego como idioma moderno e vivo non é alleo a esta nova era tecnolóxica na que vivimos. Case sen esforzo e de xeito completamente gratuito, podemos facer que moitos dos nosos programas falen na nosa lingua. Soamente precisamos unha conexión a internet e un pouco do noso tempo para poder entrar na página web da Secretaría Xeral de Política Lingüística. No apartado dedicado ás novas tecnoloxías podemos baixar algunhas ferramentas para instalar no noso ordenador. Unha das máis demandadas é a que pasa o Windows ao galego. Haino para calquera das versións e próximamente tamén para o recente Windows Vista. Tamén podemos baixar un paquete para poñer todo o Office no noso idioma. O Microsoft Office é un conxunto de aplicacións que ten moito que ver coa lingua escrita. Está formado por programas para o tratamento de texto, follas de cálculo, presentacións e axendas electrónicas. O paquete que se pode baixar pasa ao galego todos estes elementos. Agora xa o sabemos, cun par de toques no rato e de xeito gratuito, podemos facer que a nosa lingua estea presente no noso sistema operativo e nos programas que utilizamos con máis frecuencia. Outro día amosaremos como se fai a opción lingüística en sistemas operativos abertos. Como se chama a persoa que fai zapatos? Zapateiro. Como se chama o que trae as cartas? Carteiro. Ves como sabes? Xa dixemos que Varela foi nome antes de ser apelido. En algún refrán aínda figura como nome. Casamento de varón manda el e ela non. Casamento de Varela manda el e manda ela. Casamento de Varicunca manda ela e el nunca. Como ven, o matrimonio máis moderno parece ser o de Varela, porque comparten o mando, manda ele e manda ela. Pero non se fíen, hai variantes nas que din casamento de Varela, el non manda, manda ela. E mesmo manda ela, manda ela. Vostedes en cal están? No de varón, no de Varela ou no de Varicunca? Ata outro día.